falar galego é moito máis que usar unha lingua. É unha decisión, unha forma de vivir e de ser quen somos. Pero sabedes por que é tan importante falar galego? Porque é a nosa herdanza, é o que nos conecta cos nosos avós e cos nosos devanceiros, coas nosas historias que nos contaron e cos lugares que habitamos. É o idioma co que dicimos quérote ou estou aquí para ti. Hai que dicir que o programa tamén nos anima a comprometernos máis aló destes 21 días. Facémonos ver que o galego non é só unha lingua do pasado, senón unha ferramenta vida para o presente e o futuro. Actividades e xogos como o Masterchef ou o Club da Comedia en galego. Os xogos populares ou os contacontos para os máis pequenos serán parte do noso día a día nos recreos. Tamén reflexionaremos en clases e no blog do programa sobre como é a nosa lingua, nos une e nos fai únicos. Durante estes 21 días imos demostrar que o galego é moito máis ca unha materia do cole. É unha ferramenta para expresarnos, para crear e para construir un futuro no que a nosa identidade siga sendo forte. Porque o galego non é só de onte, é tamén de hoxe e de mañá. E como non podía ser de outro xeito, no CEI Manuel Respino combinamos esta iniciativa co noso compromiso co medio ambiente a través do proxecto Ruagua. Lembrando que cada pequena acción conta, tanto no uso do galego como no cuidado do planeta. Para demostrar todo o que significa para nós este compromiso, presentamos hoxe un vídeo moi especial. O vídeo no que damos a coñecer no programa de 21 días co galego e máis ao resto de centros participantes. Un vídeo no que se poderá ver como o galego e o cuidado polo medio ambiente están presentes en todo o que facemos, porque cada palabra e cada gota contan. Con todos vos, o vídeo no CEI Manuel Respino de A Rúa, cada gota conta. A Rúa destaca pola súa conexión coa natureza e a súa aposta pola sostibilidade. Mostra disto é o proxecto Ruagua, unha iniciativa posta en marcha polo Concello que busca crear un modelo sostible e responsable coa auga, a enerxía e os residuos. E nós, desde o colexio, somos parte fundamental deste proxecto. Ruagua é moito máis que un proxecto, é un compromiso. No CEI Manuel Respino adaptamos este compromiso ao día a día para aprender mentres protexemos o planeta. Aquí xa sabedes quen era Castelao, eu creo que igual os maiores sí. Castelao era unha persoa galega, político, médico, debuxante, caricaturista, galego, que decía que se ainda somos galegos e galegas é por obra e gracia do noso idioma. Neste ano 2025 cúmplense 75 anos da súa morte e eu creo que 2025 é un moi bon ano para que o CEI Manuel Respino participe desta actividade 21 días co galego. Eu non sei cantos e cantas de vos falades galego habitualmente, casi me dá medo pedir que levantedes a man. Algúnha por aí? Vale. Eu espero que dentro de 21 días esas más, que son máis das que esperaba, a verdade, e me alegro moito, sexan moitas máis. Falar galego desde a nosa...